Benvidos a Santiago Sí. Hoxe en día, polas redes sociais, case sabemos a vida de todo o mundo ou intuimos a vida de todo o mundo. Esta reflexión viña a que supoño que moita xente pode saber a relación que a mí me pode unir ou non ca muller que temos hoxe. Pero isto non é xustificar algo, é que nunca neste programa, e supoño que en calquera, Paula Cabaleiro acudirá por amizade con alguén e non polos grandes logros e polo moito que traballa. Benvida. Moitas gracias. Polo moito que traballas, a min fascíname a túa capacidade de traballo. Bueno, non sei facelo de outro modo, dicir, eu creo que eso forma parte dunha personalidade, máis que dun método de traballo. Sí, é que non sei se tes método, pero a miña pregunta... Teño métodos, moitos métodos que sigo e deixo de seguir moitas veces, porque non sou demasiado metódica. Pero que ti traballas en facer ruido. Bueno, a veces é necesario tamén facer ruido, dicir, eu creo que son unha formiga bastante traballadora e a maior parte dos proxectos pois nacen dese traballo diario, non... Pero que hai xente que... Hai xente que te di, pois, tuviches moita sorte, a min fastídame moitísimo, porque a sorte é traballar 36 horas ao día, como digo eu, non? Cando traballas moito, saen proxectos, pero hai moitos outros que non saen, dos que non falamos nas redes sociais tamén, non? Non, pero eu refírome que a mí da xente que che di non, é que non podo porque estou con moito traballo, que non podo facer algo, non, que teño moito traballo, é que traballo, entón é como un traballo constante, non? Pero no teu caso, ti eres unha persoa que, o que che digo, traballas moito dende o silencio. Dende o silencio refírome, ti estás traballando moito, estás traballando moitas horas porque o mellor ti estás nun momento de descanso, estás collendo un teléfono, estás contestando un mail, pero tens esa capacidade de que pareza que non é traballo e non inflúe na túa vida. Eu creo que calquer sector cultural, calquera sectora cultural debe de ter esa capacidade, porque, bueno, non traballo, é moi raro que este traballando, moi raro non, é imposible que este traballando nun proxecto só. E moitos deles levan un tempo de cocción moito máis longo. Claro. Polo tanto, ao mellor estás executando un que xa se está vendo de cara ao público, pero estás cociñando 5 ou 6 con institucións moi distintas. De cada unha, pois ten os seus horarios, ten as súas persoas traballando nesa institución. Entón é complexo. Pero se o sabes levar dun xeito pois natural, pode ser moi divertido tamén. A rutina non forma parte da miña vida diaria. Eu tampouco teño métodos, é menos un método de entrevista, ningunha. Xa o vexo, na forma de comezar a entrevista xa o me din conta. Son pouco metódico. Como é Goethe? Con moita calor, non? Bueno, moita calor no verán, moito frío no inverno. Moito frío. E a xente dirá, e por que lle pregunta por Goethe? Goethe queda preto de as casas colgadas. De Cuenca. De Perales, de Cuenca. Queda medio camiño entre Madrid e Cuenca, e todo o mundo me di a mesma pregunta. Onde está Goethe? Onde está Goethe? E a segunda é, como acabaches ti en Goethe? Efectivamente, ela non marchou para Goethe, ese tampouco era a excusa de traela hoxe. Ela sigue aquí, a medio camiño entre Marín, Santiago, Pontevedra, Coruña, Ourense, o sea, por toda Galicia, pero si é certo que se ti foras unha empresa ou unha marca, non? Se ti foras unha marca, e dende hai 2 anos xa case. Sí, fará en xaneiro 2 anos. 2 anos hai unha delegación de Paula Cabaleiro en Goethe. Abriuse unha delegación. É curioso, forma parte das casualidades da vida, non? Das maravillosas casualidades da vida. Si fai 2 anos case que estou traballando tamén ali, pero todo naceu pois fai 2 anos e medio, máis ou menos, a raíz do Camiño. O Camiño levoume a Goethe, e máis ben foi a inversa, non? A miña presidenta da Fundación Consuelo Chacón chegou a través da paisaxe do Camiño a Santiago de Compostela. Coñecémonos aquí, nese momento eu tiña un proxecto moi chulo na Igrexa da Universidade, en Retorno á Paisaxe, que tamén falaba do Camiño, e grazas a esa confluencia, un pouquiño máis tarde, ela fixo un seminario sobre a paisaxe a través do Camiño na Fundación Torrente Ballester, na que fun a poñente inaugural dese pequeno congreso. Naceu unha amizade, naceu un proxecto xuntas ligado ao museo do que me estás falando agora, o MAC Florencio da Fuente. Que non falamos nada del, chamase MAC Florencio de la Fuente, e é un museo en Goethe que xa en sí o propio edificio
xa é maravilloso, porque creo que no propio edificio está o museo, está o concello, non? Sí, sitúase, a ver, todo comeza nese momento, Consuelo é nomeada presidenta da fundación, e eu son directora dende ese momento. Entón, bueno, cando chego a Huete tópome un pobo de 2.000 habitantes, contando coas pedanías, para que nos entendamos a dimensión en habitantes. As pedanías son como as parroquias galegas. Vale. A miña pregunta tamén foi ao comezo, que son as pedanías, cando cheguei ali, non? Pero, bueno, son como as parroquias, dicir, contando coas pedanías que ten Huete, 2.000 habitantes. Entón, un pobo moi pequeno, pero quedei abraiada porque a nivel patrimonial é un pobo inmenso, non? É unha cidade histórica. Foi invadida polos árabes, foi sede da Inquisición, está chea de monasterios e conventos, chea de catacumbas e chea de museos. Conviven 5 museos no pobo e precisamente o Mac Florencio de la Fuente está no Monasterio da Merced. O Monasterio da Merced é o monasterio máis grande de toda a Cuenca, donde convive xunto co Concello, o Museo Etnográfico, o Museo de Arte Sacro e unha igrexa. Fáganse a idea da dimensión que ten ese mosteiro onde están todas esas institucións, bueno, é unha igrexa. Contame como se pode facer arte, acaba de vir a cabeza, sabes que hoxe non teño método, E máis, vou enseñar unha cousa. Estas son as miñas preguntas. Un tachón vermello. Hai un tachón vermello. Contame como se pode facer arte con pajitas del Tiger. Tiger, a marca esta onde vas marcar todas as cousas bonitas, bueno, útiles algunhas sí. Algunhas, poucas. Pero todo como moi bonito, non? Todo que hai ali é como moi chulo. Pois, sabes as pajitas, as dos vasos de tomarse algo? De cores. Vale, como se pode facer arte con iso? Pódese facer arte con todo o que está ao noso arredor. Iso demostran os artistas e as artistas cada día. E precisamente coas palliñas de cores, pois faino un xenio que tamén é galego, que acabou en Huete, non? Eu vou arrastando cando podo todos os creadores galegos, non? Que se chama Héctor Francés. E fai unhas pezas maravillosas. Claro, Héctor Francés fai unhas pezas, bueno, partindo de que ele é pintor, non deixa nunca de pintar. Utiliza as cores e a composición con todo tipo de elementos cotiás que ten ao seu arredor, non? Eu sempre consideraba un artista pop, porque traballa con todo cotiá, non? E con todo tipo de imágenes que nos rodean no día a día, que falan da nosa sociedade de consumo tamén. E ese tipo de palliñas o que fai é expandir unha pintura no propio espazo. No caso do Mac Florencio de la Fuente, quixemos abrir a nova estadía deste museo cunha serie de instalacións feitas site specific ali por os propios artistas, e neste caso Héctor tamén colaborou con rapaces de ali de Huete, dun centro escolar que está máis ou menos cerca. Artellando 4.000 palliñas de cores, creou unha gran nube de pintura expandida que estivo, bueno, inicialmente iba a estar 3 ou 4 meses, durou un ano, porque nos moríamos de ganas de deixala ali, non? Claro. Cada vez que íbamos a desmontar exposicións, dicíamos, bueno, pois, vamos a pensar noutra sala. E íbamos mantendo esa peza en diálogo con outras pezas da colección, porque temos unha colección de 500 obras. Eran palliñas das da marca esta, de Tiger. Tiger Tiger Store patrocínalle as pezas, entón sí que directamente se pode dicir que son da súa marca, porque son eles os que lle facilitan o material, non? E de feito rebotaron en todas as redes. Foi moi interesante ver como Tiger Store a nivel internacional falaba dun museo que había en Huete. Entón, 500 pezas dis que tedes na colección. Estas pezas neste momento non están todas no museo, é dicir, depende do momento do ano en que visites o museo, pois podes atopar 2, 3 exposicións temporais. En este momento, por exemplo, hai unha exposición temporal da obra gráfica dentro da colección. Vamos sacando seleccións das obras porque é unha colección moi diversa, con poucos fíos conductores, entón hai que ir artellando eses fíos. O que nos interesa facelo tamén en relación á arte contemporánea. Entón, bueno, a peza de Héctor conviviu con pezas da colección durante bastantes meses. Como se chama isto de, que me parece unha iniciativa moi chula, Huete Walking Photo... Como é isto? O Photowalk. O Photowalk, isto, como é?
O Photowalk, bueno, levamos 2 edicións, Sí. naceu o ano pasado. A idea que É tiñamos... democratizar a arte tamén. Totalmente. É dicir, é unha das premisas do noso proxecto de museo facer a arte contemporánea accesible a todos os públicos, non entendendo xa como público máis inmediato os propios habitantes do pobo. Entón, o que tratábamos de facer é algo democrático relacionado coa fotografía, que tamén pusese premios en xogo, non? Para intentar apoiar a produción, pero sobre todo para atraer a xente que viñese ao propio pobo e que invadise todas as rúas de fotógrafos e fotógrafas sacando cada un dos recunchos do propio pobo. Dicíamos, bueno, pues, conseguimos que 30 persoas veñan a pasar o día a Goethe, pois coman e cos súas familias, pois estamos enriquecendo tamén culturalmente, económicamente o pobo, e ao final foron 95 o primeiro ano. O primeiro ano 95. Está patrocinado por Diputación de Cuenca, conseguimos que o primeiro ano houve un só premio en xogo de 1000 euros, que estaba moi ben, Non estaba nada mal. e a produción das 30 mellores fotografías nunha exposición. Repetimos, obviamente repetimos. Este ano, en vez de facer un premio, fixemos 3 e volvemos a encher outra vez o pobo de un montón de persoas. Superaches os 95. Sí, bueno, non superamos. Baixamos un pouquiño porque coincidimos con máis eventos, pero a aceptación foi moi boa. Entón, bueno, estamos encantados. O ano pasado houbo máis xente que veu de Madrid, este ano conseguimos que viñera máis xente de Cuenca, non? Entón, bueno, vamos equilibrando. Pero o certo é que ven, salvo así 4 ou 5 povos do redor, non? Pois sí que había fotógrafos de Tarancón, algún de Goethe tamén, pero a maior parte da xente ven das cidades colindantes de Cuenca e de Madrid, onde que había pois xente de Cidade Real, de Guadalaxara, de Segovia. Bueno, a verdade é que foi unha iniciativa moi chula e a xente acude máis á inauguración porque eles forman parte das fotografías, non? Hai moita fotografía de veciños e veciñas tamén. Como dicíamos, Paula Cabaleiro fos unha marca, a súa primeira, como se di isto, como se di cando unha tenda abre unha franquicia. A primeira franquicia estaría en Goethe, pero a sede central segue a estar en Galicia. Facemos un pequeno parón nesta conversa, continuamos a falar con Paula e todos os proxectos que está a levar a cabo aquí na nosa terra. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Libraría Couceiro había unha mosca por aquí, e non na era da verdade, tele, non. a da novela de... Non, creo que era un pouco máis pequeno, pero... A da pequena novela de María María Solar. Solar. Digo pequena novela non por quitarlle méritos o traballo, senón porque era un traballiño de poucas páxinas e para un público infantil. Sí, infantil. Xuvenil, sí. Pois hoxe a cousa vai de infantil. Pois sí, hoxe decidimos facer unha selección para os máis novos da casa. Efectivamente. Varias idades, porque, bueno, eu diría que... Hai dendos máis pequeniños. Dendos máis pequenos, sí. E logo, pois, aí diría que entre... Aquí a partir de 10 anos. 9, 11, 12, por aí, máis ou menos. 10 anos, e este, bueno, un pouco... É que agora sí. hai moitas coleccións que non poñen anos. Bueno, porque... O cal é mellor. O que dicimos sempre, é que o mellor as historias non dependen... Sí, o abano de idades, cada rapaz é distinto. E un de 8 pode ler como un de 7 ou pode ler como un de 10. Entón, e un de 50 podenlle gustar a literatura infantil. Porque isto é para calquer idade. Efectivamente. Por onde comezamos? Deixo lexir a ti. Pois polos máis pequenos, que sempre deixamos para o final, a verdade é que sí. Sí, pois hoxe comezamos ao revés. Comezamos con As tres curuxiñas. Este é unha nova publicación de Calandraca, un álbum ilustrado. Como sempre, Calandraca, a pesar de que os textos son... A pesar non digo, os textos son bons, pero sempre incide máis no que a imaxe, non? Sí, mantén un equilibrio, nunca... Ninguna das cousas está en función da outra. O texto ten un valor e a imaxe ten o mesmo valor, a ilustración ten o mesmo valor que co texto. Pois neste caso, as tres curuxiñas, pois eso, as protagonistas son tres curuxas que están no seu niño, a nai marcha,
e non saben se van volver. Claro, e elas collen Están medo. preocupadas. Sí. Teñen nomes, Iria, Antón e Mara. E Mara. Son as E tres curusas. todo isto vai sobre a aventura de eso, de buscar a mamá curuxa. E que che iba a dicir? Que hai unha cousa moi curiosa, chamounos a atención, que aquí non se aprecia moi ben, pero é que nesta edición xogan con o mate e o brilo para facer o contraste e que parece que as curuxas nos están a mirar. Como se dirá? Brilo ou brillo? Estou a pensar agora. Xa che metín nun... Agora xa me meteche. Xa te metín nun... Brillo, a mí xa non o brillo, eu creo que brillo, Sí. Vale. Podemos facer unha cousa. Ti vai presentando outro. Que así rapidamente... Mira. Bueno, pois seguimos este é dun amigo, Bueno, pois eso. Pereto Baruela. Pereto Baruela. E que hoxe en día, xa sabedes, a ver, é brillo. Brillo, a min parecíame que era brillo. Sí, é brillo. Luz propia ou reflectida que despide un corpo. Hoxe en día é maravilloso porque podes ter unha app, non é publicidade, unha app do Dicionario da Real Academia Galega onde consultar este tipo de cousas ante as dúbidas tamén de castelán ou de calquera idioma, pero é moi bo consultar as dúbidas que teñamos. Pereto Baruela. 4 pedras bellas na colección Meiga Moira de Bahía. Que non se moveu da casa? Non, porque realmente a obra transcorre na bisbarra de Vilar de Abade. Hai 4 rapaces... Que isto é Concello de Rois. Concello de Rois. Hai Xela, que é a que vive en Vilar de Abade todo o ano, pero hai 3 rapaces que ocasionalmente van pasar ali as vacacións e durante un verán fanse moi amigos e Xela adícase a ensinarlles a ensinarlles o sitio, o que ela coñece, non? E aparece un castro, aparece un burato que sei que é a boca do inferno. Que me estás a contar? Ese é o que din os veciños. Eles ven xente entre as pedras, os rapaces. Ven xente e ven luces. E comezan a investigar. Efectivamente. Arredor dese castro están pasando... porque o castro da Moura están pasando cousas un pouco raras. E ese é o que teñen que averiguar entre Xela, Fuco, Carlos e Ana. Fuco é un pouco medoso, Sí? Sí. Pois Pereto Baruela, que xa fixo títulos tan coñecidos como a colección de formigas, ou a cripta do apóstolo, unha chea de traballos tanto para público infantil como para público adulto. Pois agora trae esta historia, 4 pedras bellas, Pera vive na zona de Rois e coñece perfectamente o lugar e sitúa ali esta aventura destes rapaces de Xela, Fuco, Carlos e Ana. E Ledicia Costas trae unha historia maravillosa. Pois sí, a verdade é que a historia está moi ben. Digocho porque o lin. Ben, pois a min teme unha pintaza. A señorita Bubel, con ilustracións de Andrés Meixide, publicado por Xerais, pois esta señorita resulta que é inventora. E chega a un lugar... Chega a unha cidade na que a verdade é que todo o mundo a mira bastante mal polas pintas que ten un coche con 3 rodas, con unha chimenea... Non lle gusta que a xente que sexa inventora... Efectivamente. Como somos de xulgar, Pero hai 2 rapazas, 2 irmás, que son Sofi e... a ver se me acordo... pode ser Nora. Non é Sofi. Non é Sofi. Son 2 irmás que, por casualidades da vida escapan do colexo, nun momento determinado, e coñecen a señorita Bubel. A partir de aí, xurde unha aventura e xurde o que ti dis, o de xuzgar previamente ou non xuzgar. Digamos que estas 2 rapazas van a axudar a... Claro, porque repudiárona polo seu atavío, polos seus inventos e polo seu singular xeito de vivir. Ninguén sospeitaba o que en realidade sucedía no interior da mansión da señorita Bubel. Pois aí sí que, eso, ao final, os nenos igual son os que teñen menos prexuicios moitas veces para... Totalmente. E a maioría dos prexuicios dos nenos son por influencia dos adultos. Totalmente, de acordo. A señorita Bubel de Ledicia Costas con ilustracións de Andrés Meixide en Xerais, o novo traballo de Pereto Baruela, 4 pedras bellas, con ilustracións... Isto non o poñía. Pois non o poñía, pensei que o poñían en algún lado. Non sei por que pensei que poñían as ilustracións... Porque pon na colección Meiga Moira, editado por Bahía, é a historia das 3 curuxiñas de Iria, Antón e Mara, editado por Calandraca.
A min é que me gustan moito os traballos para os pequenos. A verdade é que cada vez estánse facendo máis e mellores cousas. E aparte que eso vai ser o que sustente o lector no futuro, co cal isto é magnífico. É importante. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. Si nos referimos al cine, sí, ha habido una gran incomprensión, podemos llamarlo así, dado que hay un discurso que domina la profesión y que domina la investigación alrededor del cine y que llega a los espectadores, es un discurso que jerarquiza la imagen por encima del sonido. Cuando todos, por la propia experiencia de asistir a una proyección cinematográfica, sabemos que no es solamente ver una película, sino que es ver y oír una película, aunque no seamos conscientes de ello. Coincidió mi entrada en el cine con una época en la que, bueno, por carencias técnicas o tecnológicas, por esta cuestión conceptual, por distintas cuestiones, pues había que un poco empezar a inventar el sonido. Me refiero a España, que es donde yo empecé a trabajar en sonido. En una época donde todas las películas se doblaban prácticamente, no solamente las extranjeras, sino también las propias españolas, y hubo que digamos, convencer a quienes tomaban las decisiones de que el hecho de que, por ejemplo, rodáramos con sonido directo iba a aportar un grado de verosimilitud a las historias muy grandes. Pero para eso hubo que cambiar no solamente las herramientas, sino que hubo que cambiar conceptualmente la forma de hacer las películas. Tenemos una tecnología que nos permite grabar lo que queramos, incluso inventarnos esos mismos sonidos que antes solamente se hacían. Si queríamos que sonara una tormenta, pues movíamos un serrucho o lo que sea, una placa de metal, y eso parecía un trueno. Hoy se pueden crear truenos artificialmente vía sintetizadores, pero las herramientas están ahí para utilizarlas. Y no quiere decir que vino la tecnología y arrasó con todo esto. La profesión de la persona que hace efectos sonoros para cine sigue existiendo y utilizan elementos, digamos, analógicos, o sea, objetos. Hay quien dice que el advenimiento del cine sonoro, en lo que se llamó el cine sonoro, que es también un término discutible, a finales de los años 20, lo que proporcionó fue la posibilidad de contar el silencio. Antes no existía esa posibilidad. A partir del advenimiento del sonoro, sí, el silencio, pero también detrás de ese término o de ese aspecto tenemos algo conceptual. ¿A qué llamamos silencio? ¿Qué es silencio? Antes lo explicábamos en otras circunstancias. El diccionario de la Real Academia dice que silencio, la primera acepción de silencio es abstención de hablar. ¿Nos referimos a eso o nos referimos a la ausencia de todo sonido? En general nadie se casa. Yo conozco muy pocos casos de gente que se case con... Yo tengo algunos casos, bueno, por ejemplo, Aristarain que mencionabas antes, ¿no? Pues sí, tuve la suerte de empezar... Aristarain sí es un ejemplo de fidelidad a un equipo, ¿no? Pero no muchos más. Con Amenábar hice sus primeras 4 películas, pero después ya no. O sea que... en general no pasa mucho eso. Por ejemplo, Almodóvar fue únicamente, por decirlo así, ¿no?, fiel. Solo trabajó con la misma persona en montaje, con Pepe Salcedo, que lamentablemente también falleció este año, hace 2 semanas. Pepe Salcedo fue el único montador de Almodóvar hasta ahora, el único en todas sus películas, desde Pepe y Lucy Gómez hasta la última. Pero todos los demás departamentos han ido cambiando.
llamamos por costumbre, de una forma tópica, banda sonora a la música. Bueno, la música es parte de la banda sonora, ¿no? Perdón la corrección o perdón la enmienda. Claro que tiene que casar. Y Ennio Morricone tiene una forma de hacer música para cine muy peculiar. Tiene peso, tiene mucho peso. De todas formas, yo lo que recuerdo del proceso de montar la música para Átame, había mucha más música. Se fueron eliminando fragmentos. O sea, luego al final no hay tanta música como parece, porque, bueno, en las películas de Almodóvar siempre hay mucha música, tanto música compuesta especialmente, ahora, bueno, pues ahí tenéis otro ejemplo de fidelidad por parte de Almodóvar a Alberto Iglesias, que desde hace ya mucho tiempo hace las músicas de sus películas. El tema de la música es un tema, diría yo, que hay que estudiar a fondo, porque la música por sí misma ya está contando algo, independientemente de si esté acompañando una historia cinematográfica o no. La música, bueno, todos oímos música y oímos un nocturno de Chopin y ya nos predispone de una determinada manera, o oímos heavy metal y ya nos predispone de otra manera. O sea, por eso digo que la música es un elemento sonoro de mucho peso. Por lo tanto, dentro de la banda sonora de una película hay que graduarla muy bien, porque si no, la propia música nos puede llevar a un lado que no queríamos en nuestra historia. Hoxe no programa temos connosco a Paula Cabaleiro, que é xestora cultural, é unha tipa moi divertida tamén, pero isto xa é outra historia, con moito sentido do humor, pero isto é outra historia, que non imos contar aquí, a non ser que fagamos un día unhas memorias visuais. Nunca estaría mal. Nunca estaría mal. Falábamos antes da democratización da arte a través de ese concurso de fotografía que facedes en Goethe. Falábamos tamén de facer arte con calquera cousa, non? Como Héctor Francés collía unhas palliñas dunha marca moi coñecida e elaboraba pintura expandida nunha escultura. E tamén, a min interésame moito das cousas que faz, das que máis me interesan, hai moitas que me interesan, pero das que máis me interesan é como se pode facer conciencia a través da arte e ao mesmo tempo, non simplemente isto, que isto para min é o plano pois máis obvio, non? E máis necesario, non? Coller un feito que falaremos agora moi duro, unha lacra, e a través da arte facer conciencia. Pero hai como un segundo plano que educar en arte, en diferentes tipos de arte, a xente do máis variado, poder levar unha performance a unha praza dun pobo pequeno, poesía a unha vila, o sea, que quizás o menos importante, porque o importante realmente é a mensaxe de violencia cero, que é do que vamos a falar, pero que ten como varias lecturas, non? Precisamente, igual non é o máis importante, pero sí é realmente importante, non? É transversal a todo o proxecto, eu creo que é unha das patas do proxecto, non? Falemos de que é violencia cero, para que a xente claro. Mulleres en acción, violencia cero. Eu digo que o propio título, resume moi ben a filosofía do proxecto. Son mulleres creadoras, que non son mulleres, tamén hai homes que colaboran con elas, hai algunha peza na que os homes tiveron máis presencia, despois dentro do equipo hai moitos homes implicados coa igualdade, pero en principio son mulleres creadoras en todos os eidos da creación contemporánea, que saen á rúa. Podemos dicir que o home é unha anécdota, non pasa nada por dicilo. Non é unha anécdota, porque eu creo que é completamente necesario que haya homes implicados de xeito activo nos proxectos. E nós temos moitos na familia, mulleres en acción, violencia. Pero quero dicirse que aquí o importante é falar da muller. Totalmente, hai que facer fincapé e ademais facelo dun xeito activo dende a creación contemporánea. E onde? Na rúa. Dicir, a xente que entra nun centro de arte contemporánea xa hai un público bastante sensibilizado cara a determinados temas, non? Sacar a arte á rúa
connota moitísimas máis cousas. E, sobre todo, é unha participación activa por parte do cidadán case involuntaria. É dicir, no momento en que está presenciando unha performance, unha peza de poesía que moitas veces tamén é interactiva, unha peza de danza, está vendo como se está realizando un grafiti en directo, xa está sendo partícipe. E, ademais, está sendo partícipe no seu pobo. Porque este proxecto chega dende concellos grandes como Pontevedra ou Vigo ou Vilagarcía a concellos pequenos como Vila de Cruces, Salceda de Casela, Salvaterra de Miño, é dicir, concellos moi pequenos con públicos moi diversos e tamén con unhas colaboracións moi especiais que son co público máis novo. Colaboramos moitísimo con centros de educación, tanto secundaria como primaria, con outro tipo de... Estaba pensando nunha peza na que nun colexio pintaran con tiza, non había... Foi o arranque. Ese foi o arranque. Mulleres en Acción Violencia Cero naceu en 2015, está patrocinado e promocionado pola Diputación de Pontevedra, pero chega a concellos moi diversos. O arranque foi de forma simultánea en 10 concellos, non? E un dos concellos, ademais coincide, estás falando xusto dunha peza que foi no meu concello natal de Cangas do Morrazo, foi conducida por Rosa Neutro, ela foi a creadora da peza, e nese caso, un proxecto que se chamaba Empatiza, no que ela colaborou con 400 mozos e mozas de instituto, que se di pronto, pero son moitos, con eles traballou de forma previa a ese día para ter unha conciencia real e crítica da temática, e fixeron unha gran pintada en toda a fachada do concello. É dicir, o concello transformouse en lousa, como as pizarras dos coles, non? Dos centros escolares, para facer unha pintada colectiva de denuncia. Foi incrible. Tanto por parte do concello toda a aceptación de transformar o concello nunha pintada colectiva, como por parte da responsabilidade dos mozos e das mozas a hora de pintar, non? Porque ti deixas unha tiza na man dun adolescente e podería ser unha hecatombe, pero... E tamén a responsabilidade da propia artista de querer crear unha conciencia anterior ao evento, o feito, non? Si, o proxecto tivo unha duración previa e posterior, porque tamén houve moito traballo co profesorado, iso tamén é importante, non? E despois, todas as fotografías que se tomaron de todo o proceso, a artista transformouno nunha publicación con moita sensibilidade, porque a publicación era un caderno de escola. Un caderno de escola, con todas as súas anillas, por fora estaban os nomes de todas as persoas que colaboraron con ela, o dela no mesmo tamaño, dando a visibilidade a todas as persoas que a axudaron. Ese caderno acabou en todos os concellos que participaron nesa primeira edición, que foron 10, formando parte dos arquivos das bibliotecas deses concellos. Que chulo. Pero ao final Violencia Cero do que fala é eso da violencia, ¿no? Que sufren Mulleres en Acción Violencia Cero e a través das voces das creadoras máis variadas e a través das expresións artísticas. Estou pensando en Iria Sobrado que días antes da performance buscaba flores que estuveran murchas para... A verdade é que é un proxecto moi bonito porque o proceso creativo é feito exprofeso para esa acción e dun xeito moi visceral, non? Implicándose de forma moi persoal e moi íntima todas as creadoras, e iso notase cando estás presenciando unha performance, unha acción escénica, unha acción poética, que de repente che arrepía a pel, choramos moito. É dicir, ao longo de todas estas accións, que xa levamos, estamos casi acabando a segunda edición, o primeiro ano foron 10, este son 25, choramos en moitas ocasións. Non somente nos, digamos, o equipo, pois o equipo da Diputación de Pontevedra, o equipo de técnicos, que digamos que estamos máis sensibilizados co tema. Ver chorar o público, ver a xente realmente conmocionada e ver como despois acuden a xunto artista, felicítana por ter feito iso que chegou, iso é incrible. Precisamente o caso de Iria Sobrado tivo un final máxico que parecía, dentro do guión, que foi que ela aproveitou o tema das flores que necesitaba que estiveran mortas, non? As flores. Aproveitou un montón de nenos que estaban nun parque xusto ao lado para que lle axudaran a facer unha especie de manto grande, non? Ela falaba precisamente do papel dos nenos e das nenas nos casos das víctimas asasinadas por violencia machista. Unha nena, ao acabar a acción,
unha nena que tivera colaborado con ela de forma previa, dixo a nai, espera, teño que facer unha cousa, agarda un pouco. Entón, colle, ela iría sair esa de escena. Ela escolle unha flor das que estaban máis enteiriñas, foi asunto Iria, petoulle na costa e regaloulle unha flor. Entón, bueno, que ese momento foi como, e nós estábamos vendo como se, vamos, como se estiveramos vendo unha pantalla dunha película, non? É increíble que dunha nena tan cativa de 3 ou 4 anos saíra ese xesto. Ao final é moi importante as mensaxes e accións como esta, o que transmiten, ao final o que dicíamos, a vilas pequenas, a lugares xa como moitos máis habitantes, pero tamén a lugares moito máis pequenos. O importante é iso, que as mensaxes, os exemplos, ainda que sexan a través da arte sobre o tema da violencia. Estou pensando tamén na rapaza a que eu coñecín que era o cartel desta edición, que era unha rapaza mexicana. Sí, Odette Fajardo. Odette, ca violencia que hai en México, por exemplo, cas mulleres, non? Que ao final se está a falar do mesmo, non dunha lacra, da violencia machista. Dunha lacra que por desgraza é universal, non? É dicir, nos estamos falando da nosa realidade máis inmediata, que é incrible e apabullante, non? Por as cifras e por como son asasinadas as mulleres, pero realmente universal. Foi, a verdade, moi interesante, moi impactante comezar con Odette Fajardo, porque falar de violencia machista cunha muller mexicana, con todo o que lo implica, ela falou na súa peza de todo relacionado coa súa cultura, pero tamén da idea da bruxa, non? En contraposición co chamán. Claro. A bruxa que foi asasinada ao longo de toda a historia por a súa sabiduría, por o seu coñecemento, e como o chamán, sin embargo, o chamán era respetado. Claro, era idolatrado por unha comunidade. A verdade é que foi moi interesante. Ela foi a que representa a segunda edición, que aínda estamos acabando, deste programa, cunha fotografía moi impactante, na que sae vestida cunha especie de... É un traxe de papel, pero realmente alude ao matrimonio, cun ramo de flores que realmente son crisantemos amarelos, que nese caso é un ramo de noiva, pero tamén alude á morte. Ela ten as flores diante da cara. E dicir, porque non se lleven os beizos. É unha muller, sabemos que é Odette Fajardo, pero pode ser unha muller anónima, poderíamos ser calquera de nós, está diante dun paredón branco. Co que iso significa sendo unha muller mexicana. Claro. Non o esquezamos, non? Entón sí que nos parecía moi interesante. E precisamente sempre se busca unha imaxe para o cartel, non? Que sexa moi potente. Non olvidemos que na primeira edición foi Ana Gesto arrastrando todas as cacerolas. Era maravillosa esa imaxe de Ana Gesto. Bueno, maravilloso tamén o que fai Ana Gesto. Que esa peza nos deixou a todos conmocionados na Praza da Peregrina de Pontevedra. E na terceira edición temos un gran cartel tamén cunha gran performer, hasta aquí pode ler, pero vai a ser moi potente, moi potente. Mira, aínda que estamos case rematando, antes de falar de outras dúas mulleres, estas pintan, ilustran, quería falar dun carro de bois convertido en tirachinas. De Iago Ireos. De Iago Ireos, perdón. Iago Ireos é un dos meus artistas novos galegos hai dúas pezas, favoritos. Non vamos a entrar a valorar nada, pero hai dúas pezas que me encantan e unha cobrou tanto sentido nestes últimos tempos. Unha que é como facer unha bandeira, como crear a túa propia bandeira. É unha peza articulable, na que o público podería mover as follas dunha fiesta, porque non deixa de ser unha fiesta con diferentes planos de cor, para artellar a túa propia bandeira, a túa propia identidade, a túa propia nacionalidade, non? Nun momento, ademais, tan delicado. Creo que colleu moito valor esa peza. Iago nese tipo de proxectos o que facía era traballar a idea de territorio. Chamábase Nación... Nación S.A. A idea de nación, de Estado e de territorio, dun xeito moi crítico, pero ao mesmo tempo irónico, non? Restándolle un pouco todo tipo de limitacións e de dicir, podes artellar a túa propia nacionalidade, podes artellar as túas propias fronteiras. Tipo de ser o teu país, non? Tipo de ser o teu país, non? Efectivamente. Gústame moito eso, a peza esa que era feito cun carro o típico carro de bois ou de vacas, fixo un tirachinas xigante. Esa foi unha peza espectacular, non? Foi feita exprofeso para esa exposición que tivo lugar no Centro Marcos Valcárcel de Ourense, pero como todos os ourensanos recoñecían, era un carro de bois lucense, que son distintos. E o que fixo foi manipular o carro, intervindo con unha serie de cores e restaurando, porque
realmente cada peza do carro forma parte da instalación. Sí. El non desfixo o carro, simplemente lle cambiou as pezas de sitio e transformou nun gran tirachinas xigante chamando carro de combate. Claro, era un carro de combate. Era un carro de combate. Facelo camiño con dúas mulleres maravillosas que pintan, que de verdade dá gusto. A unha Blanca Escrigas tivena eu aquí xusto cando rematou de facelo. Un proxecto super chulo. Foi un proxecto moi emocional, a verdade é que, bueno, todavía me emociono se eu penso, non? Foi un proxecto que viña da man de Compostela Ilustrada, organizado por o Patito Editorial, e, bueno, era para un pouco visibilizar o papel da muller dentro da ilustración, fíxose a través do camiño, é dicir, o camiño portugués pola costa, e fíxose da man de 4 ilustradoras, 2 portuguesas e 2 galegas. Non? Eu tiven a sorte de coordinar a parte galega con estas 2 grandes ilustradoras, mentres que o camiño comezou con Isabel Seidel e Blanca Escrigas. Por parte de Gema Cesar, coordinou a parte portuguesa con Fernanda Lamelas e Teresa Ruibo, e todo isto remata nunha publicación dun libro, nunha exposición, pero que entendo que a exposición vai ser moi completa, pero a parte experimental, o que vivimos eses días de camiño, eu creo que se queda nos corazóns para sempre. Dicir, primeiro, por a capacidade que elas teñen para ilustrar en 10 minutos, en 15 minutos, non somente edificios, non somente ambientes, nin paisaxes, senón peregrinos que pasan, cousas que suceden ao seu arredor. Con toda a presión que lle metía unha coordinadora cañera. O sea, me definiron así do primeiro momento. Eu quería que sacaran o mellor de si mesmas e intentasen disfrutar da experiencia ao máximo. Saímos do pobo da Guardia, rematamos aquí en Santiago, parando por todos os povos máis significativos do camiño, convivindo 24 horas ao día, porque dormíamos xuntas, facíamos o planning do día onde tíamos que parar, cando desayunábamos, mentre eles acababan un debuso, eu levaba unha a un sitio e traía a outra de outro lugar, buscaba un lugar onde comer, dicir, foi unha experiencia moi intensa, foi unha pasada porque as dúas, a verdade, que son grandes artistas que se implicaron moitísimo, que se contaxiaron tamén técnicas e incluso cores útiles, contaba maravilloso. Blanca que lle explique, de repente Isabel estaba facendo non sei que unha paisaxe con un ceo, e que como fase isto, entón, bueno, sí que se... E que se foron soltando, sí. Tives os debuxos dos primeiros 2 días, eran os debuxos moito máis rígidos, moitos máis pendentes de asustarse e os últimos eran un desparrame de color, de liñas, de... Temos que ir rematando e temos que ir a tomar algo. O sea que, para que xa está, xa contaches unha chea de cousas. Bueno, contei o que me deixaches. E contaches, sobre todo, o pasado, porque aínda que hai cousas que se están a desenvolver hoxe en día, de traballo, non do gran traballo xa está feito. Agora xa estás traballando do que non falamos aínda. Claro, pero non podemos falar ni da terceira edición de Violencia Cero, nin dos premios da Crítica de Galicia. Os premios da Crítica. Non dá tempo a todo. Que tamén eres da Crítica agora. Tamén, da é que eu deixo-me enredar por todas as propostas que me parecen interesantes. Sabes o que pasa? Que sí que poderíamos falar que xa nos dá tempo dos nomeados, non? Da xente que están como propostos. Non, da iso non podemos falar. Bueno. Solamente temos os membros do xurado, que eu levo a sección de artes plásticas, e os membros sí que son públicos, pero estamos todavía debatindo. Os membros do xurado, vale, os membros do xurado son os premios son o 4 de novembro. Vale, son os que eu coñezo a varios dos do... Sí, bueno, son todos persoas moi recoñecidas, todas as persoas que están no xurado son... Pero que pensaba que o mellor iba a premiar algún deles e dicía, pois dame igual a quen lle toque porque todos me caen ben e todos me gusta. Cada un e cada unha delas propuxeron as súas candidaturas. Bueno, está a cousa reñida, pero vais a saber o día 4 de novembro en plena gala. O día 4 de novembro, que é un sábado. É San Carlos. É San Carlos. É San Carlos o 4 de novembro. Non che van a dar a ti o premio, xa cho pois debería, pois tamén che digo, sendo meu santo era o menos que agardaba, Bueno, podo propoñelo para as seguintes xuntas. Eu con homenaxe tamén Tamén te chega, tamén me chega. Pois sabes que sou un xestora de eventos. Centrémonos, o que che ia dicir, sega a traballar. E sega a traballar do xeito no que o fas. Non podo facelo de outro modo, así bueno, que... Pois entón... Tedesme que agantar un pouco máis. Desenvolve un método que eu penso que debería de seguir moita xente. Hai que traballar o teu xeito, hai que traballar sen facer ruído e facendo. O ruído ven co que ti
elaboras? Píllalo máis ou menos. máis ou menos, enche moi lista, Paula Cabaleiro, 1 millón. Graciñas. E o que dicíamos, que ela é a central aquí en Galicia, pero que xa ten, que non me sale outra vez, como se chamaba o sitio? Non, Huete non, que se chamaba... Franquicia, que xa ten franquicia en Huete, co cal, se queren franquicias de Paula Cabaleiro, xa saben que a rapaza crea cousas moi interesantes e demostra eso, que a arte pode ser algo que está moi perto de nós, que a arte pode concienciar e que ao final todo o que nos rodea tamén é arte. Nos marchamos, isto foi Santiago Sí, continúan ca programación de Correo Televisión, sexan moi felices. Elixe Galicia.